Señoras e señores, moi bo día. Dámoslles a benvida a este solemne acto de entrega da Medalla de Prata Marcial de Ladaliz, concedida pola Real Academia Galega de Belas Artes a don Xosé Manuel Couce Fraguela. Procede a apertura desta sesión extraordinaria pública o seu vicepresidente, don Celestino García Braña. Bos días, señor alcalde e demais autoridades, señora presidenta e señores directivos do Círculo Mercantil e Industrial Club de Campo de Ferrol, señor director e membros da rondalla, señoras e señores. Abrimos este acto no que a Real Academia Galega de Belas Artes quere dar resposta á petición da Medalla de Prata Marcial de Ladaliz para don Xosé Manuel Fraguela Couce, petición que a Academia entende dada a súa consolidada trayectoria ao longo de 35 anos frente á rondalla do Club de Campo de Ferrol e a súa dedicación continua ao mundo da música galega. Así pois, queda aberta a sesión. Solicitamos a don Alejo Amoedo Portela, académico de número da Real Academia Galega de Belas Artes, proceda a continuación a lectura dos trámites e acordos. Segundo as bases establecidas no Premio Marcial de Ladaliz e aprobadas na sesión ordinaria de 30 de abril de 2005 e relativas ao seu artigo 5º que di: para a concesión da Medalla de Prata, galardón que será concedido en caso de extraordinario mérito a aquelas personalidades destacadas no campo musical, así como as corais, bandas, orquestras e agrupacións non profesionais que, de xeito notorio, contribúan ao auxe e esplendor artístico musical de Galicia, cunha consolidada trayectoria histórica e unha recoñecible calidade artística. A concesión será acordada en sesión ordinaria por maioría de votos, previa proposta da institución solicitante ou dos propios académicos. Esta distinción poderá ser concedida como alternativa á solicitude á medalla de ouro a xuicio da Academia. A este respecto, con data de 29 de xuño de 2023, a presidenta do Círculo Mercantil e Industrial Club de Campo de Ferrol, dona Elena Orjales Leira, remite un escrito á Real Academia Galega de Belas Artes solicitando a concesión da Medalla Marcial de Ladaliz para don Xosé Manuel Couce Fraguela, argumentando que este reúne os requisitos precisos para que lle sexa concedido o citado premio debido á súa trayectoria dedicada á música durante 36 anos como director da rondalla da asociación que a señora Orjales Leira preside. A tal efecto, a sección de música da Real Academia Galega de Belas Artes emite un informe que é trasladado ao plenario na sesión ordinaria celebrada o día 16 de decembro de 2023, no que se estima que o señor Couce Fraguela é merecedor da Medalla de Prata Marcial de Ladaliz e o diploma acreditativo pola súa consolidada trayectoria ao longo de 36 anos frente á rondalla do Club de Campo de Ferrol e a súa dedicación continua ao mundo da música galega. Por parte da rondalla, proponse a data de 5 de maio de 2024 para o acto de entrega da Medalla de Prata Marcial de Ladaliz no Teatro Jofre de Ferrol. A Real Academia acorda acceder á súa petición e celebrar sesión extraordinaria pública para a entrega do citado premio no día e lugar proposto, o que certifico como secretario accidental Ferrol a 5 de maio de 2024.
A continuación, ten a palabra don Juan Pedro Durán Alonso, académico de número da sección de música de dita academia. Ilustrísimos señores vicepresidente e secretario da Real Academia Galega de Belas Artes, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, señoras e señores. A precisa xénese da tradicional celebración coñecida como a Noite das Pepitas emerxe na penumbra da historia. Atribúese o seu inicio á festividade de San Xosé, patrón dos carpinteiros, nunha cidade eminentemente dedicada á construción naval, onde a presenza de músicos e cantantes roldando as mulleres baixo os balcóns durante a noite previa á devandita festividade foise arraigando cada ano como unha tradición sustentada na cidade departamental. Ao longo de máis dun século e medio, esta singular festa floreceu asolagando as rúas con música e cancións. As rondallas, conxuntos musicais caracterizados pola súa uniformidade e estilo similar ás tunas, desempeñan un papel crucial nesta festividade, interpretando un repertorio de habaneras, valses ou pasacalles con letras orixinais que enaltecen a beleza das mulleres ferrolás e a cidade en sí. Co paso do tempo, estas composicións musicais teñen acadado estatus de himnos case oficiais, arraigándose na identidade dos habitantes de Ferrol, ecoando anualmente nas rúas e bares da histórica zona do barrio da Magdalena, unha festa pioneira e única no seu xénero. Aínda que o momento exacto do xurdimento desta festividade popular pérdese nas brumas do tempo, estímase que ten máis de 180 anos de antigüedade. A influencia da música caribeña, especialmente as habaneras, que xa soaban en Ferrol décadas antes de popularizarse noutras rexións españolas, confire un carácter distintivo a esta celebración. Inicialmente, a festividade podería ser unha expresión espontánea, con agrupacións musicais efémeras que xurdían e desaparecían ao redor do evento. Pero dende a década dos 60 do século pasado, as rondallas permanentes teñen consolidado a súa presenza na festividade. Na actualidade, Ferrol alberga 6 rondallas locais, acompañadas por outras 5 procedentes de localidades veciñas que protagonizan a Noite das Pepitas. Todo este devenir histórico cristalizou en 2013 co recoñecemento da Noite das Pepitas como festa de interese turístico. Hoxe, pois, unha realidade perfectamente consolidada. Estas festas sobranceiras sustentadas na música e que forman parte da nosa identidade como país. Mais para chegar a ter a dita consideración, foron necesarios longos anos de traballo. E como en tantas ocasións, en estes fenómenos socioculturais hai sempre unha individualidade que é o motor, a alma, o dinamizador, o entusiasta. Ese ser incansable e vocacional coa fe suficiente para mover grupos humáns diante dun único e férreo obxectivo. Este home é don Xosé Manuel Couce Fraguela, un músico, como tantos outros que esta cidade aportou a ampla nómina de artistas que xurdiron con vocación de perdurabilidade. Traxectorias que esta Real Academia Galega de Belas Artes premiou coa Medalla Marcial de la Daliz, e na nosa memoria está dende o Padre Fanego ata a Coral Toxos e Flores, individualidades e agrupacións que foron merecentes dun recoñecemento público e que constitúen, sen dúbida, parte importante da historia da música de Ferrol. Couce Fraguela nace no ferrolán barrio de Esteiro, centro neurálxico da festividade das Pepitas en 1946. Amosa dende moi cedo talento e facilidade para a música. Neno cantor, participa no coro da capela do Hospital da Mariña. Con 12 anos é chamado polo Padre Fanego para integralo na escolanía da Coral Polifónica da Bazán, donde chegará a actuar como solista. Neses anos inicia a súa formación musical da man do grande Mauricio Farto, egrexio membro histórico desta Real Academia. E pouco despois, con 13 anos, participa xa por vez primeira na Noite das Pepitas na recordada rondalla Armonía. Aos 17 anos, en 1963,
Couce Fraguela ingresa como guitarrista e cantante nos Players, un grupo de música lixeira como tantos que deu Galicia ao longo dos anos. As orquestras de verbena, tamén coñecidas como orquestinas, e que naceran nos anos 20, formadas por compoñentes das bandas de música, eran grupos que originalmente actuaban en sesións de cinema mudo, nos cafés, nos casinos, xeralmente na alta sociedade. As súas músicas, como o charleston, o fox ou o tango, eran importadas de América, das chamadas jazz band. Son ritmos que coñecían a través das grabacións que chegaban dos galegos na emigración. Ao final da guerra, en 1939, retómanse as festas e empezan a proliferar as verbenas nos barrios. As orquestas xa para entón eran entes que tiñan nome propio. Velaí a Orquesta X, os Satélites, os Trovadores e tantos outros. Os Players de Ferrol foi un deses grupos de referencia en Galicia que mesmo chegou a actuar en salas madrileñas ao tempo que facían saídas ao estranxeiro, deixando ata 6 discos editados. E esta, hoxe, é tamén unha boa ocasión para reivindicar unha actividade que imprimiu unha maneira de lecer moi arraigada na sociedade galega e, ademais, como un tecido económico que soubo adaptarse aos tempos ata hoxe en día. E, por suposto, non o olvidemos, a case única saída profesional para o músico naqueles tempos. Para Couce Fraguela foi, pois, o seu medio de vida. Pero voltemos á noite das pepitas e de como Couce Fraguela vai levar esta tradición ao que hoxe é un referente da vida ferrolá. Será a principios dos 80 do pasado século, cando logo de distintas experiencias con grupos instrumentais no Círculo Mercantil e Industrial de Ferrol, constitúa unha rondalla patrocinada polo Club de Campo de Ferrol. Integrada por 32 componentes, a presentación deste grupo será na Festa das Pepitas en 1987. A principal novidade que presente esta recén creada agrupación será a do repertorio, onde terá cabida dende as cancións que formaban parte da tradición das pepitas ata números de zarzuela, pasando por arranxos de pezas clásicas e, por suposto, de pezas galegas. Esta vocación de universalidade na selección das pezas será unha constante en anos sucesivos, exemplo que irán tomando outras rondallas conscientes da necesidade que ten todo o conxunto artístico vivo de ir fornecendo novas vías de comunicación co público. No entanto, a bella coral polifónica de Bazán, antes citada, que mudara o nome pola Coral Polifónica Ferrolana, perde en 1988 ao seu alma mater, o padre Fanego. Chaman entonces a Couce Fraguela para que se faga cargo da coral e asume a súa dirección por un tempo de 10 anos e que, como no caso da rondalla, imprimirá o seu selo persoal abrindo o repertorio da coral fundamentalmente relixioso a pezas de polifonía. Neses 10 anos nos que Couce Fraguela compatibiliza a dirección da rondalla e da coral, vai ocurrir un suceso que significará un novo xiro na evolución e desenvolvemento da Noite das Pepitas. Será en 1992, cando a rondalla do Club de Campo de Ferrol nomee a doña Fina da Silva madriña da edición dese ano. Esa muller era a esposa do doutor Agustín Sisto Seco, coñecido intelectual que naqueles anos presidía o Padroado Rosalía de Castro e a Fundación Ramón Otero Pedrallo. O doutor Sisto Seco animará a Couce Fraguela a incorporar no repertorio da rondalla cancións con textos de poetas galegos, ofrecéndose el mesmo a falar con distintos escritores para crear novos textos que poidan ser musicalizados. Deste xeito, irá xurdindo un amplo abano de cancións con música do propio Couce Fraguela a partir de poemas de autores tan recoñecidos como Salvador García Bolaño, Luís González Tosar, Ramiro Fonte, Xavier Alcalá ou Alfredo Conde. Haberá aínda de xurdir da man de Couce Fraguela en 1999 unha nova agrupación coral chamada Cantores de Ferrol, dedicada en exclusiva a cantar en ceremonias religiosas, ou cando esporádicamente Couce dirixe o Real Coro Toxos e Flores de Ferrol, tamén o coro galardoado coa Medalla Marcial de la Daliz, nunha xira de concertos por México en 1998.
pero aínda haberá tempo para que Couce Fraguela adique parte da súa vida a xestión cultural na súa responsabilidade como concelleiro de Cultura no Concello Ferrolá. Será ao longo de dúas etapas políticas, de 1995 a 1999 e de 2003 a 2007. Unha vocación de servicio público que cristalizará en 2009 cun merecido homenaxe que o Concello de Ferrol lle tributará neste mesmo Teatro Jofre. Merecido homenaxe como compositor e dinamizador histórico da Festa das Pepitas, recibindo o cariño do seu pobo. E así, ata que a pandemia COVID-19 poña a data para que Couce Fraguela decida que chegou o momento de deixar toda esta inxente actividade e poder disfrutar do merecido descanso logo de 35 anos ao frente desta rondalla do Club de Campo. Consonte ao anterior, esta Real Academia Galega de Belas Artes entendeu que a desinteresada actividade de Couce Fraguela diante da posta en valor da Noite das Pepitas ao longo de 35 anos era mecedora de un recoñecemento e homenaxe público. Para iso foron creadas as medallas Marcial de la Daliz, para premiar o mérito persoal e a calidade artística de xentes que, como Couce Fraguela, contribúen a facer unha Galicia que non entende de fronteiras e que adapta permanentemente o seu ser ao cambio, ás innovacións e ás correntes que fan xirar a cultura universal. No noso galardoado, ben podemos ver un herdeiro máis daqueles xograres e troveiros que na Galicia medieval, hai tantos séculos, estableceron xa unha das primeiras bases da música e da literatura galega e tamén europea. Fixérono recollendo tradicións locais, a partitura non escrita dunha terra. Remato, don Xosé Manuel Couce Fraguela é un músico dun tempo e dun pobo inmenso e dun tempo longo. Representa esa Galicia fiel a si mesma que nunca renuncia a facerse presente a outros públicos e tampouco renuncia nunca a asimilar outras culturas para seguir enriquecéndose. Galicia, o país das 1000 bandas de música, das 1000 corais, e grazas á laboura de persoas como Couce Fraguela, é cada día máis musical e armoniosa. Máis nada, moitas grazas. De seguido, procédese á imposición da medalla de prata Marcial de la Daliz e entrega do diploma a don Xosé Manuel Couce Fraguela. Solicitamos Despois da imposición da medalla de prata Marcial de la Daliz, don Xosé Manuel Couce Fraguela, ten vostede a palabra.
Excelentísimo señor alcalde de Ferrol, excelentísimas autoridades, señor vicepresidente y señores académicos de la Academia Galega de Belas Artes, queridos amigos, querida presidenta del CUDECampo, y como decía nuestro poeta vecino de Canido, o poeta do Penedo, Xosé María Pérez Parallé, miñas donas, meus señores. Ni que decir tiene que el día de hoy es para mí y por mis razones un día de emoción muy intensa. Quiero, en primer lugar, y sin más demoras, agradecer a la Academia Galega de Belas Artes esta distinción que acepto y recibo como un gesto hacia una vida entera dedicada a Ferrol y a la música, pero que yo quiero ver por encima de cualquier otra cosa, no como algo que se me conceda a mí, sino como un reconocimiento a nuestra ciudad, a sus gentes y a su música, y ante todo como un reconocimiento a la fiesta de las Pepitas y a todos cuantos la hacen posible. En este sentido, quiero tener un recuerdo muy especial para todos cuantos a lo largo de estos 35 años compartieron conmigo la maravillosa experiencia de formar parte de la rondalla del CUDECampo. Su afecto y su talento me ayudaron a lo largo de más de 3 décadas a ser mejor como músico y sobre todo como persona. Y siguiendo con el capítulo de gratitudes, no puedo dejar de mencionar tampoco a todos los presidentes del CUDECampo. Antonio Gómez, que fue quien inició esta andadura, Carlos Ocampo, José Vilariño, Isidoro Valerio, Álvaro Ginsanz, con los que tuve el honor de colaborar. A ellos y a sus respectivas juntas directivas, siempre tan fervientes defensores de la cultura popular ferrolana. Una cultura hecha en gran medida de música. Es un honor contar con la amistad de un colaborador excepcional en estos años, que es Javier Lorenzo, ferrolano de pura cepa y gerente del club, cuya eficacia y entrega se hacen patentes día a día. Y cómo no rendir tributo hoy a todas y a cada una de las madrinas de las rondallas, entre ellas mi esposa, que le han concedido el honor de representar a todas ellas en este acto tan emotivo para mí. En el corazón de las madrinas habita el alma de esta fiesta excepcional que es la de las Pepitas. Non quero esquecerme tampouco do doutor Sisto Seco, o meu amigo Agustín Sisto Seco, que foi quen verdadeiramente fixo posible que hoxe na noite das Pepitas se cante tamén en galego, ademais de en castelán. E díganme vostedes se non é maravilloso cantar na lingua do noso país a uns olliños de mel ou as ondas do mar. Eses ollos, esas ondas nas que habitan tamén as palabras de amor e incluso os ollos deste ferronoso ao que tanto lle queremos. Gracias, Agustín. Mil gracias, meu querido amigo. Mándoche toda a miña gratitude onde estés, que seguro que é o ceo, por facernos amar aínda máis o noso idioma galego. Sempre estaremos en débeda con todos cantos engrandeceron a música das Pepitas cos seus versos, pero de un xeito moi especial con o noso ben querido poeta Pedro Blanco Llano, que é, por certo, o poeta con que máis teño colaborado. Un poeta que sempre inspirado pola súa esposa Ima, que é unha verdadeira columna central tamén na festa das Pepitas, ten contribuído de xeito decisivo a facer do mundo das rondallas o que hoxe é. A Pedro Blanco Llano quero felicitarlo tamén hoy por su labor, que, por cierto, abarca los más diversos ámbitos del mundo de la cultura,
Pero a él desde aquí, en este maravilloso teatro que tanto significa para todos nosotros, hoy quiero sobre todo darle las gracias por su generosidad infinita. Es él quien pacientemente y haciendo en silencio un esfuerzo colosal, llevando a cabo día tras día un trabajo que solo su esposa Ima conocía, ha reunido todos los datos sobre mi obra, abarcando una trayectoria que se extiende a lo largo de más de medio siglo y que tras toda esa monumental labor ha puesto en marcha el expediente que remitió a la Academia, dándome además de una alegría inmensa, una de las mayores sorpresas de mi vida. Gracias, Pedro, querido Pedro, gracias a ti y, por supuesto, a la actual presidenta del Club de Campo, Elena Orjales, y su junta directiva, que respaldaron totalmente esta iniciativa. Este es para mí un día especialmente feliz, un día en el que, como un misterioso espejo, un espejo que todos llevamos, por lo general, sin saberlo, dentro del corazón, veo pasar ante mí una vida entera, mi vida. Los años han pasado. El tiempo jamás se detiene. Pero créanme si les digo que hoy vuelvo a ser un poco, y sin saber cómo, aquel niño que nació en el barrio de Esteiro, en el seno de una familia muy humilde, y no éramos la excepción, éramos una gran mayoría en el barrio, y que creció en el duro tiempo de la posguerra, cuando carecíamos de casi todo. No teníamos, si es la verdad, prácticamente nada. Pero era un barrio solidario y teníamos, eso sí, afecto. Teníamos el deseo de vivir, de salir adelante y teníamos, gracias a Dios, la música. Esa música que siempre ha estado en el centro de mi vida y que hoy mismo, en este preciso instante, me acompaña también. La fiesta de las pepitas, cuyas raíces se hunden con fuerza en ese barrio de Esteiro en el que yo nací, ya tiene siglo y medio de historia. Es una de las grandes señas de identidad de este Ferrol, que es una ciudad irrepetible, una ciudad que no se parece a ninguna otra. Es la fiesta que tanto nos une, no solo entre nosotros, sino también con quienes ya no están y con quienes habitarán esta ciudad en el futuro. Y de manera muy especial es la fiesta que mejor define nuestra misión del mundo, lo que somos nosotros, nuestra manera de existir. Que la fiesta de las pepitas, queridos amigos, viva como querría nuestro querido Álvaro Cunqueiro, 1000 primaveras más. Y de nuevo doy gracias a la Academia, pero antes de terminar también quería tener un recuerdo para Leonor y su grupo de protocolo, lógicamente al Ayuntamiento, que dio todas las facilidades para hacer este evento, igual que al personal del Teatro Jofre, que siempre están en mi corazón y ellos saben por qué. Así que, como mínimo, digo yo, que este día habitará los recuerdos del futuro. Digo como mínimo los míos. Así que viva Galicia, vivan las pepitas y que viva para siempre Ferrol. Muchísimas gracias. Falalles dona Elena Orjales Leira, presidenta do Círculo Mercantil e Industrial do Club de Campo de Ferrol. Académicos, alcalde, autoridades, homenaxeado, señoras e señores.
Quero agradecerlles a súa presenza hoxe neste merecido recoñecemento. As miñas primeiras palabras de profundo agradecemento serán para a Real Academia Galega de Belas Artes, pola súa consideración e posterior concesión desta medalla, en atención á nosa proposta. Querido Xosé Manuel, en nome da sociedade a que represento, quero trasladarche o noso máis sincero parabén pola mención distinguida que hoy se lle concede. Unha medalla froito do traballo, do esforzo e do amor pola música en xeral, pero por unha música en particular, a que mellor representa a esencia da cidade departamental. A música popular que nace dun pobo especial, dun pobo sensible ás emocións, ás injusticias, ás reivindicacións. Unha vila que hoxe dá a Galicia outro ilustre máis para a súa gran historia. O Círculo Mercantil e Industrial de Ferrol naceu hai máis de 100 anos. O seu interese cultural nunca foi cuestionado. O patrimonio inmaterial herdado é moi elevado. Seguir aumentando é unha responsabilidade innegable. Xosé Manuel, a túa dedicación a esta rondalla foi, sen dúbida, un ben de incalculable valor para o noso clube, que trascendeu e se sumou ao patrimonio cultural desta cidade. As letras galegas son tesouro de todos os galegos. A música é tesouro da humanidade. As pepitas e as rondallas son tesouro de todos os ferroláns. Dende aquí, pídovos que fagamos todo o posible para reivindicar o lugar que esta tradición merece. Querido e honrado ferrolán, a túa alma reside nesta rondalla. Moitas gracias e parabéns. Ten a palabra a continuación o alcalde de Ferrol, don José Manuel Rei Varela. Vicepresidente e académicos da Real Academia Galega de Belas Artes, homenaxeado, presidenta do Clube de Campo, Rondalla, delegada da Xunta de Galicia en Ferrol, portavoz do Goberno de Ferrol, concelleira de Turismo, pero, sobre todo, amigos e amigas de José Manuel Couce Fraguela, que un domingo, día da nai, estades a encher de tanto afecto e de tantos momentos este Teatro Jofre. Estaba pensando, cando nos sentamos no escenario, que non había lugar máis adecuado para este momento, porque pouca xente lembrará ou pouca xente saberá que eu e José Manuel, dous tocallos, pasamos moitas horas neste teatro entre os anos 2003 e 2006 para facer posible a súa remodelación. El era concelleiro de Cultura, eu era concelleiro de Facenda. Polo tanto, naquel momento, pois se poden imaginar que pasamos momentos, bueno, pois de bastante tensión, porque se poden imaginar que era un reto moi importante para esta cidade, que sempre ten recursos escasos, polo tanto, o seu traballo era o de gastar máis e o meu traballo era o de gastar menos. Pero creo que conseguimos un bo equilibrio e que Ferrol conseguiu no ano 2006 volver a poñer este teatro ao servizo da cidade, ao servizo da cultura, porque Ferrol é unha cidade que sempre se significou por ter unha aposta importante para a cultura. Por iso, para min, como alcalde, é unha honra ter traballado con José Manuel durante tantos anos
e que hoxe sexa distinguido máis aló das nosas fronteiras, coa entrega que se acaba de facer aquí da medalla de prata da Real Academia Galega de Belas Artes. Son diversos os motivos que nos traen hoxe aquí, porque Couce Fraguela non se pode vencellar só a un ámbito da nosa cidade. Estou seguro de que de completar o expediente para ser merecedor desta distinción non foi especialmente complicado, xa que foi moito o que José Manuel fixo pola cultura ferrolá e pola cultura galega. Entre os obxectivos da Real Academia para facer entrega da súa máxima distinción figuran a salvagarda e a promoción das artes e do patrimonio cultural galego. E a todas esas premisas responde o homenaxeado deste día. Pero José Manuel é moito máis. É un ferrolán de pro, insignia de ouro do Concello de Ferrol. A súa pegada na revitalización e divulgación da nosa festa máis ferrolá, a Noite das Pepitas, é imborrable, tanto como representante público, como músico e como director da rondalla do Clube de Campo durante 35 anos. Nas súas composicións e adaptacións seguen a ser interpretadas a día de hoxe. Que lles vou de dicir de cancións que forman parte xa da identidade da nosa cidade como nas ondas de mar. Non hai ferrolán que non se lles encolla o corazón cando escoita esta letra, cando escoita esta música e moitas outras interpretadas ao longo de todos estes anos por José Manuel Couce Fraguela. Cancións escritas para Ferrol, cancións escritas para as madriñas, cancións escritas para a muller ferrolá. Sen dúbida, xa digo, cancións que nos levan a momentos irrepetibles da Noite das Pepitas, momentos que nos enchen de amor, momentos que nos enchen tamén de ferrolanismo. Couce Fraguela tamén abriu paso ao galego nas pepitas, empregando esta lingua en moitas das letras que escribiu. Sei que Couce Fraguela se considera, sobre todo, un músico. Virá daqueles primeiros momentos do coro falego ou dos players ou da súa etapa como concelleiro de Cultura de Ferrol. Para os que somos representantes públicos, como foi durante tantos anos Couce Fraguela, a maior satisfacción é deixar unha cidade mellor da que se encontrou. Eu creo que todos os ferrolás, con independencia das súas ideas, coinciden comigo en que José Manuel Couce Fraguela deixou unha cultura mellor en Ferrol da que se atopou. E creo que eso é a mellor satisfacción das dificultades que sempre ten o servizo público. Pero eu, se me permitides, durante un minuto, quería decir que estou aquí máis que como alcalde, como amigo ou como discípulo de José Manuel Couce Fraguela. Grazas por la axuda de tantos anos. Grazas pola Escola de Ferrolanismo que todavía me inspira en momentos de dificultade. Grazas por tanto cariño e grazas por tanto afecto para él e para a súa muller. Xa sei que nestes tempos non se pode decir casi nada, pero eu quero dicir que neste caso, e en moitísimos casos, detrás dun gran home hai unha gran muller. Por eso, Cani, moitas grazas tamén polo teu cariño e polo teu apoio permanente a José Manuel. Xa o dixo el que é tan xeneroso. Podería ter outras distincións, podería ter outras cousas na cidade, e sei moi ben que renunciou, porque o seu
é estar coa súa xente, que hoxe enche de cariño este teatro. O seu é estar coa música, o seu é estar coa festa das pepitas. Vamos a conseguir que esa declaración coa que traballamos no ano 2012 para acadar a declaración de interese turístico autonómico se convirta moi pronto nunha declaración de interese turístico nacional. E o debemos a Couce Fraguela e o debemos a tanta xente que fai posible que esta cidade se distinga pola súa cultura, pola súa tradición e pola súa música. Polo tanto, como ben dixo José Manuel, vivan as pepitas e viva Ferrol. Pecha este acto académico o vicepresidente da Real Academia Galega de Belas Artes, don Celestino García Braña. No devir cotián da nosa academia xorden ocasións especialmente satisfactorias nas que se cruzan e entrecruzan circunstancias que as enriquecen de modo especial. Nalguna delas coinciden os astros e o acto para celebrar non son ten especial significación polo tema central que o xustifica, senón que, ademais, desenvólvese en lugares que teñen singular relevancia. Por fortuna, hoxe, estamos nun deles, xa que a concesión das medallas Marcial de la Daliz son acontecemento relevante da nosa institución e, ademais, este ferrolán Teatro Jofre no que estamos é unha peza arquitectónica de singular importancia en Galicia e desde a súa orixen espertou valiosos recoñecementos. Merece a pena lembrar que os primeiros pasos para a súa construción surdiron dunha iniciativa popular, cando en 1862, polo impulse de un grupo de veciños dirixidos por Vicente Reguera Quiroga e co apoio do Hospital da Caridad, institución moi dinámica naqueles tempos, constitúese a empresa constructora de un teatro en Ferrol, cuxa primeira tarefa foi, lóxicamente, atopar o lugar adecuado para a súa edificación, fixándose como obxectivo facelo nunha horta denominada entonces do comandante de Arsenais. E, ao trasladar a súa petición ao Concello, xustifícana escribindo desde unha clara conciencia do que estaba en xogo. Algo más que pan y toros necesita la sociedad actual y el barómetro de su cultura suele estar en sus reuniones públicas, en sus espectáculos. Con esta declaración, aquel entusiasta grupo de veciños demostraban entender a cultura como iniciativa popular, ao mesmo tempo que, acertadamente, comprendían a necesidade de dotarse dun edificio digno que tamén contribuíse ao enriquecimento da cidade en un barrio tan significativo como o da Magdalena. En 1871, despois de azarosas xestións, o Concello cede o solar e ao ano seguinte colócase a primeira pedra e o entón arquitecto provincial Faustino Domínguez Domínguez, seguramente contaxiado de ilusión dos seus veciños, concibe un moi ambicioso proxecto que supera as posibilidades económicas e será o seu fillo, tamén arquitecto
e tamén membro desta Real Academia Galega, Faustino Domínguez Gómez Gay, adaptará aquel proxecto a unha realidade máis modesta. Con todo, surdiron moitas dificultades e atrancos que se prolongaron durante 20 anos, ata 1892, en que finalmente se inaugura coa representación do alcalde de Zalamea, que expresaba moi ben aquel todos a una calderoniano que remataba aquela fermosa iniciativa cidadá que contou coa achega singular de un ferrolán emigrante que fixera fortuna en Argentina e que acabaría dando nome a este teatro, don Joaquín Jofre Maristany. Pasaran 30 anos do inicio daquela decidida aventura cultural. Pero o tempo non pasa en balde. En 1921 levouse a cabo da man do Rodolfo Ucha unha necesaria posta ao día, remocicando o que o tempo fora carcomendo e para anticiparse aos posibles danos que un incendio podería provocar. E, como de paso, adaptándose aos novos gustos imperantes, adoptar os renovados aires do modernismo. E cando a súa vida transcorría sosegadamente, unha nova funcionalidade obriga a introducir cambios decisivos. Tratábase de adaptarse ás exigencias que reclamaba un recente e irresistible nova arte, e onde ían a topar mellor marco as proyeccións cinematográficas que no Teatro Jofre. Deste modo, unha vida comenzaría en 1947 para este bello pero entrañável teatro. Ben pensado, non podería ser de outra maneira, porque a arquitectura permanece transformándose. Hai que entender que só os edificios que se adaptan cando os cambios son necesarios teñen capacidade de permanecer. Ás veces esquecemos que os edificios, como as persoas, necesitan acomodarse á vida. Non está mal que os edificios se adecúen ás novas necesidades. O que é totalmente rexeitable é que se adapten mal ou que se rehabiliten mal. Afortunadamente, este Teatro Jofre é un exemplo fermosísimo do que é unha boa rehabilitación. Despois de anos de languidecer, a principios deste século, da man do arquitecto Rafael Baltar, ilustre membro desta Real Academia, o Teatro Jofre volveu a renecer para seguir sendo útil á sociedade ferrolá. Vou contar algo non moi coñecido. Un mal día do ano 2005, a finais, Rafael Baltar fixo a súa visita de obra ao Teatro Jofre cando xa estaba a piques de inaugurarse. Vos o recordades. Chegou á tarde á súa casa en Santiago e, mentres esperaba a cear, repentina e silenciosamente, faleceu. De seguro, recordando o que aquel día vira e sabedor e satisfeito que deixaba esta fermosísima obra, demostrando que intervir sobre os bellos edificios pode ser, como neste caso, unha boa ocasión para a arquitectura. É así como a historia do teatro Jofre pode entenderse como alegoría ao cambiante sucederse dos tempos.
A arquitectura e a música e todas as artes en xeral fálannos continuamente dos inacabables cambios que se producen no cotián, tanto a nivel local como mundial. Cada tempo deixa un pouso que é indispensable lembrar porque vai definindo a nosa historia e con ela, de algún modo, tamén o noso presente. Como é sabido, no século XIX se espalla por toda Europa o romanticismo e con el o interese polas culturas minoritarias, os aspectos materiais como os oficios ou os traxes e tamén os inmateriais, particularmente as linguas e, por suposto, tamén as súas tradicións musicais. Nese contexto xorde un movemento musical en Galicia a finais do século XIX que se alonga ata os nosos días. Orfeóns, coros, bandas de música ou rondallas, estas agrupacións centrarán a súa actividade na recuperación, promoción e difusión do folclore galego, convirtíndose en ferramenta fundamental de participación na cultura das vilas e cidades galegas como divulgadoras esenciais do noso rico patrimonio musical. A incidencia na sociedade galega destas agrupacións, verdadeiras vertebradoras do tecido cultural, foi tal que unha institución como esta Real Academia Galega de Belas Artes, sensible á súa pegada deixada na cultura galega por estas entidades musicais, instituiu en 1949 co decidido empeño do recordado don Adolfo Antas Seoane as medallas Marcial de la Daliz para estímulo e recoñecemento non só destas agrupacións, senón tamén dos seus propios integrantes. O incisante traballo desenvolvido por don José Couce Fraguela ao frente da rondalla do Club de Campo de Ferrol durante 35 anos e particularmente da súa entrega e decidido impulso pola posta en valor da Festa das Pepitas de Ferrol xustifica merecidamente o galardón que esta Real Academia lle outorga. Parabéns, pois, ao galardonado con esta medalla que ven a engrosar a reducida e selecta nómina de premiados que se distinguen por la súa desinteresada actividade artística a prol da cultura galega en xeral e pola promoción da divulgación da música galega en particular. Moitas gracias. Rematado o acto académico, procedemos a continuación ao acto de homenaxe da rondalla Club de Campo ao galardoado don Xosé Manuel Couce Fraguela. Comezamos esta homenaxe coa proxección do vídeo documental titulado Xosé Manuel Couce Fraguela, unha vida entregada á música. Un documental elaborado por don Pedro Branco Llano e dona Inma Gutiérrez. Aquel esteiro, aqueles anos 40, aquelas monxas do Hospital de Mariña, aquela primeira guitarra que lle regalan as monxas, aquelas primeiras cancións, aquelas misas que el cantaba na capela do hospital, a primeira comunión e a seguir cantando. Fala con
nace a lenda do Joselito Ferrolán. En 1958 chámao o padre Fanego para a escolanía da Coral Polifónica da Bazán. Aprende guitarra co Garda Peinado e solfexo e piano con Mauricio Farto. No 59, aos 13 anos, é un dos fundadores da rondalla Armonía de Juanito Malde. E chegan os anos 60 de tantas alegrías. Participa nos concursos da radio con canción española, suramericana, popular, moderna, folclórica. Non hai couto na afección musical nin límites nas calidades de intérprete. En 1960 crea o dúo Josman co seu máis que amigo José Manuel Ferreiro Castrillón, o José Luis y su guitarra de Ferrol. Son unha revelación como dúo e como solistas. Os chaman das festas e van a máis concursos, gañando premios por toda Galicia. Camino de la Fama, Desfile de Estrellas, Micrófono de Oro. Tanto éxito ten consecuencias inmediatas. En 1963 o fichan los Players como vocalista e guitarrista. Ferreiro vai a outras orquestras e os dous terán unha vida artística paralela. O dúo Josman desaparece, pero quedará para sempre na memoria ferrolá. Con los Players pasará 23 anos percorrendo Galicia, España e cidades de Suíza, Alemanha, Francia, Inglaterra. Gravan 6 discos coas prestixiosas casas Philips e Polydor. O 27 de maio de 1968, aquel maio francés de tantas esperanzas, casa con Cani, o amor dunha vida, e ata hoxe van alá 56 anos. Nos 70 e 80, a par de los Players, dá clases de punteo no Colexio Lestonac e no local do Círculo Mercantil, onde conforma un pequeno grupo co que darán algúns concertos benéficos. A finais de 1986, coa base dese grupo inicial e o apoio do presidente Antonio Gómez, crea a rondalla do CMI Cruz de Campo, a máis importante obra da súa vida. Debutan nas Pepitas de 1987 coa madriña Esther Gómez Camaño, a filla do presidente que tanto apoiou, entendendo a rondalla como a proxección exterior da sociedade. O mesmo día, pola mañá, saen en directo en Televisión Española en Galicia. Os galegos escoitarán primeiro ao novo grupo antes que os propios ferroláns. Dende os inicios, Couce introduce temas que amplían a música habitual de rondallas. Joropos, cuecas, zarzuelas, orsicos, baladas e música instrumental son o selo característico. En 1989, a Coral Polifónica Ferrolana queda orfa pola morte do padre Fanego e chaman a Couce para que a dirixa á par da rondalla. É un dobre esforzo persoal, con repertorios diferentes, pero estará con eles 10 anos. En 1992 prodúcese unha pequena revolución na rondalla. Aparece don Agustín Sisto Seco, médico mugardés e significado galeguista, presidente das Fundacións Rosalía de Castro e Otero Pedrallo e armadanzas de tantas cousas máis. Don Agustín quere que lle cante á nova madriña Fina da Silva, a súa esposa, cancións en galego, e encárgase de achegar a destacados poetas como Salvador García Bodaño, Luis González Tosar,
e o compositor Xosé Luis Blanco Campaña aportando músicas. É o tempo de Olliños de Mel, a primeira habaneira en galego, ou de Alma Viaxeira, Quédate comigo, Amor Guajiro, e tantas outras cancións que farán da rondalla do Club de Campo unha renovadora indiscutible da tradición ferrolá. Couce vólcase coa iniciativa, fai algunha letra e sobre todo músicas diferentes do habitual. Cada ano suma letristas de renome, Xavier Alcalá, Alfredo Conde, Ramiro Fonte. A renovación da rondalla non ten volta atrás. 1993 tamén sería emblemático. Don Agustín sigue colaborando e a rondalla réndelle homenaxe e o nomea rondallista de honra. Coa súa mediación conséguese a axuda de Amarelo de Castro, o secretario xeral de Relacións coas Comunidades Galegas no exterior, e a rondalla viaxa a Las Palmas. Tamén sacan o primeiro disco CD, Morriña, con 10 temas en galego. A sombra de Don Agustín move os fíos na Consellaría de Cultura, el Correo Gallego, a Radio Galega. 1994 marca outro fito na historia da rondalla. Nas Petitas estréase o valse Amada ausente, que se coñecerá por Nas ondas do mar, dedicado á madriña María del Carmen Corral. Acababa de nacer o himno da rondalla do Club de Campo, do que o pobo ferrolán se apropiará como unha das cancións máis representativas da nosa festa. Nas legislaturas 1995-99 e 2003-2007, Couce Fraguela foi elixido nas listas de independientes por Ferrol e será o concelleiro delegado de Cultura e Festas. Tempo de traballo redobrado que culminou cunha bella arela, o monumento á música tradicional ferrolá do ceramista Pérez Porto. O 19 de maio de 2007 inaugurouno e el propio depositou no interior os periódicos do día e a relación de compoñentes de todas as rondallas ferrolás nese momento. En 1997, a madriña será Pamen Pereira, figura das nosas artes que hoxe neste acto acada especial significación por ser académica numeraria da Real Academia Galega de Belas Artes. Dedícanlle a danza ferrolana de lluvia do poeta ferrolán Guillermo Fernández e música de Couce Fraguela. En 1998 fala con Pedro Brancollano e xa non buscará novos letristas. Co tempo nomearao eufemísticamente letrista de cabeceira. Estrean o valse Noite Meiga, dedicado á televisiva xornalista ferrolá Irene Lamas. Xuntos crearán para a rondalla unha chea de cancións. Ben señora, bailemos este vals, Ollos de amor, Muller de amor e mel. Son tempos que coa bagaxe de anos anteriores asentarán un pouso de diferencia co que se está facendo noutras rondallas, malia o rexeite dos que non queren para as pepitas cancións en galego, aínda que posteriormente as irán introducindo nos seus repertorios porque o público é xuíz implacable e aplaudía sen remorsos a senda trazada por Couce Fraguela. Tamén crea en 1998 Cantores de Ferrol, grupo de voces para intervir en actos relixiosos, e compón unha misa rondada en galego con aires ferroláns, letra do prego Marcos Marino Parapar, estreada pola rondalla en San Xulián nos albores do novo século. En 2004 tócalle a Cani ser a madriña de toda unha vida. Quen levaba tantos anos a carón do artista non podía quedar á marxe da nosa festa característica. En 2009, a Couce chégalle a homenaxe conxunta das rondallas ferrolás e do Concello que o designan músico de honra nos actos institucionais das Pepitas. En 2010 volve ser un ano singular. Con Ima de madriña sumáronse 2 novos discos CD,
Tradición e Sabia Nueva e Rondalla Club de Campo, que daban un destacado xiro ao repertorio. En 2011, polo 25 aniversario da Rondalla, a Deputación da Coruña publicou un libro de Branco Llano explicando o inmenso labor desenvolvido por Couce Fraguela dende a fundación Era de Xustiza. Polo 30 aniversario da Rondalla, en 2016, Couce organizou un espectáculo excepcional no Teatro Jofre, amosando a súa capacidade innovadora unha vez máis coa colaboración de artistas ferroláns. A TVG gravouno e emitiuno como o que foi, un festival digno de chegar a todos os fogares de Galicia. Despois fíxose un DVD. En 2017, o espectáculo repetiuse no Auditorio de Vilalba con grande repercusión popular. En anos posteriores, Couce continuou o abnegado traballo, pero anunciando que o seu ciclo tiña que rematar. Chegáballe o tempo do descanso. Ao principio de 2021, logo de 35 anos, e co andazo da nova peste por riba de todos, entregou a batuta, aberto a colaborar no que estivese na súa man, porque o que ten o vezo da arte non a abandona endexamais. Esta é a historia apurada dun artista que entregou a súa vida á música e que con este galardón honra por primeira vez e dende a perspectiva académica a tradicional Noite das Pepitas Ferrolán. Despois deste vídeo documental adicado ao homenaxeado, ten a palabra don Pedro Branco Llano, que procederá á lectura do poema Homenaxe a Xosé Manuel Couce Fraguela. Señor alcalde, señores académicos, autoridades, moitas gracias a todos por acudir a este acto. Tivemos a idea de organizar isto desde o ano 17. Desde o ano 17 estuvemos recollendo información, logo veu a pandemia e o adiou todo, naturalmente, e en fin, se foi sucedendo o tempo. Eu durante todo ese espazo nunca perdín a esperanza de poder organizar un acto de homenaxe a Xosé Manuel Couce Fraguela como que hoxe estamos celebrando, porque creo que sinceramente o merece. Entón, como eu tamén lle teño que agradecer que me vinculase ao mundo das pepitas a través del, foi el quen me convidou por primeira vez a facer unha letra de pepitas e logo xa foron sumándose os anos, pois sentínme na obriga
de facerlle unha homenaxe persoal. E fíxenlle este poema que vou a ler a continuación e que se titula así, Homenaxe a Xosé Manuel Couce Fraguela. Polas rúas de Ferrol, ferrolaniña, xa se escoita a rondalla ferrolana que nas ondas do mar, na noite meiga, ven cumprir a promesa de cantarche e facerche un homenaje a ti, muller de amor e mel, muller de dous mares, muller de ilusión, soño de amor, que como a alma viaxeira torna a Ferrol para pedirche quédate comigo, amada ausente. Son mariño ferrolán que ollando pro mar en la negra noche recorda a túa sombra querida, ferrolana de lluvia, mujer tan divina, e pensando en ti revive a trova nochera dos tempos de Marzal ao escoitar o pasarrúas do Club de Campo contemplando os teus olliños de mel. Eses ollos de amor, amor por sempre amor, meu amor mariñeiro e guajiro, para cantarche, ben señora, bailemos este vals da noite amada, enchido de palabras de amor para unha noiva. 33 cancións modernas que anovaron a tradición reverdecendo a ilusión dunha festa tan querida. 33 composicións, case todas en galego, todas elas musicadas ou arranxadas por el, con novos ritmos e sons, ofrecéndolle a Ferrol unha nova perspectiva da inmorrente por grandiosa noite meiga das pepitas. Xosé Manuel se lle chama, Couce Fraguela, apelida, o director que abandeira a innovación musical, o compositor que trouxo tantos cambios a esta festa, tantas veces cuestionado por rachar co non escrito, para despois, caladiños, un tras outro continuar naquela fala proscrita o ronsel do seu afán. Ferrol débelle a este mestre o seu recoñecemento, un grande agradecemento sincero por merecido. E as rondallas máis antigas entoaron mea culpa de humildade e de desculpa por non saber comprender que a tradición non se altera porque se fagan cancións na lingua de Rosalía. Viva o mestre que nos trouxo unha habaneira en galego, a primeira que se fixo na voz dos nosos poetas. Viva o mestre que nos dixo que a nosa fala valía, que na historia non había vetos a ningunha lingua. Viva don Xosé Manuel, viva Fraguela entre amigos, viva a rondalla que el fixo só como Couce quería. O pobo da túa nacencia, naquel teu barrio de Esteiro, sente orgullo de dicirche o moito que te queremos por facernos tan felices cos teus cantos tan galegos. Grazas, don Xosé Manuel, grazas inmensas, Fraguela, unha homenaxe e ben pouco polo legado que deixas. Xosé Manuel, rogámoslle non se sente xa que hai preparados máis agasallos. Bueno, Ima estálle facendo entrega dun libro de firmas que cubrimos entre varios compañeiros e que tamén leva un álbum
unha pequena selección de fotografías da súa vida artística. Ben, e agora os amigos Partavila, Vituco e Miguel Gago van a baixar. Estes tres personaxes son as tres últimas persoas fundadoras da rondalla xunto con Xosé Manuel. Entón, en boa lóxica, eles van representar a todos os seus compañeiros por un agasallo que lle facemos entre todos. Ben, agora resulta que o señor alcalde tamén, en representación do Concello de Ferrol, lle vai facer entrega dun agasallo. E agora isto estaba fora de protocolo, porque Leonor non sabe nada. A cuestión é que nós temos moito que agradecerlle a Leonor pola coordinación xeral de todo isto. A ver, isto parece que se fai dun momento para outro, pero levamos meses traballando nesta organización, en coordinación coa Academia, en coordinación coa Rondalla, en coordinación co Concello, e Leonor sempre foi, digamos, o vértice de todas as confluencias. Ben, pois nós, igual que queremos agradecer ao conxunto dos traballadores do Teatro Jofre a súa entrega e profesionalidade, sen dúbida ninguna, moitas gracias a todos eles, queremos representalo tamén a través de Leonor, facéndolle entrega en nome da Rondalla dun ramo de flores. Ben, pois procedemos agora sí a clausurar esta homenaxe a Xosé Manuel Couce Fraguela cun concerto homenaxe que nos ofrecerá de seguido a rondalla do Club de Campo. A rondalla do Club de Campo nace aló polo ano 1986, fundada e dirixida polo homenaxeado nese día por Xosé Manuel Couce Fraguela. Cun obxectivo claro nacía esta rondalla, o obxectivo de ensalzar a nosa canción ferrolá e a centenaria tradición da nosa ben querida Noite das Pepitas. A rondalla incorporou ao seu patrimonio musical novas obras en galego e castelán,
froito da colaboración de recoñecidos compositores, como o propio director, Couce Fraguela, Xosé Luís Blanco Campaña, Javier Fernández Manso ou Lito Vieira, así como tamén destacados poetas como Luís González Tosar, Salvador García Bodaño, Pedro Branco Llanos, Xavier Alcalá, Xosé María Pérez Parallé, entre moitos outros. Cancións desta rondalla, como é, por exemplo, Olliños de Mel, a primeira vaneira en galego, ou o valse Amada ausente, que todos os ferroláns coñecemos máis ben como Nas ondas do mar, se converteron en cancións populares e hoxe, sen ningunha dúbida, son coreadas por toda a poboación ferrolá. A innovación de Couce Fraguela viuse na decidida aposta por adaptar para a rondalla todo tipo de ritmos e estilos musicais, obras polifónicas e folclóricas galegas, pezas de ópera e zarzuela, do folclore canario e caribeño, sudamericano, cancións portuguesas, vascas, boleros, etc. Dende comezos do ano 2021, retirado Couce Fraguela da actividade artística despois de 35 anos á fronte desta agrupación, dirixe actualmente a rondalla o licenciado en piano e saxofón, profesor do Conservatorio, intérprete e compositor David San Martín González. Para esta ocasión, neste concerto homenaxe, escolleron un repertorio que está formado polos seguintes temas. En primeiro lugar, van a interpretarnos un danzón que leva por título Amor Guajiro. Trátase dunha composición con letra de Luís González Tosar e con música do homenaxeado neste día, de Xosé Manuel Couce Fraguela. De seguido, interprétanos unha canción que todos vostedes coñecen como é Negra Sombra, unha balada con letra de Rosalía de Castro e música de Xoán Montes. En terceiro lugar, interpretarannos un bolero que leva por título Virxe de Chamorro e que ten letra e música de José Luis París López. A continuación, en cuarto lugar, vannos a interpretar Morriña. Morriña trátase dun bolero con letra de Don Feli e con música de Eduardo Diel. En quinto lugar deste repertorio de 7 cancións, interpretarános Cuéntame que te pasó, un mambo de Al Castellanos e que nesta ocasión trátase dunha versión de Manhattan Transfer. En sexto lugar, interpretarános When the Saints Go Marching In, un himno gospel popular que de seguro todos vostedes coñecen. En sexto lugar, interpretarános Lágrimas Negras, que se trata dun bolero autoría de Luís Matamoros. E para rematar este concerto homenaxe ao que foi o seu director, rematarán cunha peza que todos os ferroláns coñecemos, Amada ausente, aínda que todos coñecemos mellor por Nas ondas do mar. Un vals con letra de Salvador García Bodaño e con música de Xosé Luís Blanco Campaña. Sen máis, moitísimas grazas a todos vostedes pola súa presenza. Quedan na compaña da rondalla do Club de Campo. Bo día.
Atentos. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la rondalla! ¡Viva la rondalla! Recogiendo caguaritas y vino una jabita y me picó, ay, ay. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó. Yo me saqué la lotería, contento fui de romería, y ahí fue donde todo el dinero perderí.
pero las dos tienen lado pao, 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 pero las dos tienen la colococota, la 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 pao, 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 pao. Estaba allá en la playa recogiendo caguarita y vino una jabita y me picó, ay, ay. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó. Yo me saqué la lotería, contento fui de romería. Y ahí fue donde todo el dinero perderí. Pero las dos tienen lado pao, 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 sí, sí, pao, pao, pao. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la rondalla! Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, yes, I want to be in that number, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, ah, yes, I want to be that number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Ah, yes, I want to be that number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Ah, yes, I want to be that number. Oh, when the saints go marching in.
Oh, when they say, go Martini. Oh, when they say, go Martini. Yes, I want to be that number. Oh, when they say, go Martini. Oh, when they say, go Martini. Oh, when they say, go Martini. Yes, I want to be that number. Oh, when they say, go Martini. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Guapa! ¡Guapa! Y buena chavala. Un jardinero de amor siembra una flor y se va, otro viene y la cultiva, ¿de cuál de los dos será? Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir, contigo me voy mi santa, aunque me cueste morir. Agua de limonero,
Si te acaricio la cara tienes que darme un beso. Me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Ay, dice que lo negro es triste, yo digo que no es verdad, porque negros son tus ojos y son mi felicidad. Me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste lo que me cueste. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Porque no quiero llorar lágrimas negras por ti. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Porque no quiero llorar lágrimas negras por ti. Porque no voy a llorar, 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 porque no. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la rondalla! ¡Viva! ¡Viva! Bueno, pues ahora tenemos una pequeña sorpresa. Al fundador, creador de esta rondalla, José Manuel Coce Faraguela, va a tener la deferencia de dirigirla otra vez más. Bueno, muchísimas gracias por este gran trabajo. Bueno, este día evidentemente es un día para él, pero yo también quiero comentar las facilidades que me ha dado en facilitarme guiones y siempre dispuesto a colaborar. Entonces, bueno, yo estoy muy agradecido. Es su día, enhorabuena, va a volver a dirigir su rondalla y es un honor para todos nosotros. Muchas gracias. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva el padrino! ¡Viva! Detrás dos vidrios das horas, sete persona mañá. Florida de brisa chega, os teus cabelos soar. Cando eu te penso de veras, o meu namoro en secreto. Detrás dos vidrios das horas, por los carreiros do vento, nas ondas do mar, palabras de amor,
chega como aquela vez primeira, polas rúas da lembranza, os teus cabelos de seda, cando entre penso de vera, o meu amor en secreto, detrás dos vidros das horas, por los carreiros do vento, nas ondas do mar, palabras de amor, nas ondas do mar, nas ondas do mar, soñei con Ferrol, nas ondas do mar, sinto a tua presencia, nas ondas do mar, nas ondas do mar, palabras de ausencia, nas ondas do mar, palabras de amor, nas ondas do mar, nas ondas do mar, soñei con Ferrol, nas ondas do mar, sinto a tua presencia, nas ondas do mar, nas ondas do mar, palabras de ausencia, Ferrol, oh meu Ferrol. ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Viva el padrino! ¡Viva! ¡Viva la madrina! ¡Viva! ¡Bravo!